¿Qué tal? ¿Cómo le vais? Hola. Cagueina, rapaz. Home, a verdade é que tampouco fixeche moito, Armando. O meu pai vai me pôr a traballar todo bravo. Ainda podes aprobar ese tema. Que pensas, vender o capital? Loli, este quere che poñe la crema. Poma tú. Mirai, mirai. Agua, rapaz! Gusto che, Armando. Pome. O que che ponga a pasta que ten. Tamén. Pero ademais faría un favor encantada. Tú que fas aquí, ó? Oh? Estás parvo? Fuches tú que dixe a chicar o San Padrón. Só están facendo as prospeccións, a medio permiso. Rui, ten razón, Martiño. Isto non é para ti. Tú que tens que facer é estudar para topar un bon traballo. O campo xa non me interesa. Tirámola. Veña. Martiño, Martiño, solta a paga. Veña, cuidado, coña. A miña mãe quería saber como está a cousa, se xa saben algo. Do de Prado Longo, pareceme que ainda non sei nada. Teño unha cousa para vos. Non deberíamos discutir por unha rapaz aí nas afeixas. Niso tens razón. Pagando sen pagar, como queiras. Loli! Que pasa? Xa teña ganas de saber por onde andabas, porque estudando parece mamín que non. Como me drache, rapaz. A partir de hoxe vai traballar aquí. Faisme o favor de presentarse aos outros e de buscar unha ocupación para todo o día. Armando e Raquel están saído. Saindo? Sí, non decís así. Saíto. Últimamente sempre están xuntos. Como é o fillo do louxeiro, tenas a todas no bote. Raquel! Martiño, animaxeste. Sube. O informe de Prado Longo. Fíxense unha copia. Grazas. Vaya merda. Martiño, espera! De que está falando? Xa sei que moito diñeiro. Pero que temos un compromiso con Xervasio e o rapaz. Compromiso ata certo punto, Dixemos que probábamos a ver como saía a cousa, pero o compromiso era cando a firma e ainda non firmamos nada. Pódese saber para que carallo quedamos aquí? Directamente na notaría? Isto é unha trampa ou é que non o veis?